Fiscalía pide 22 anos de cárcere para o home acusado de intentar queimar a súa exparella ás portas da súa casa hai 2 anos na parroquia de Baladares. Acusa a Borja Real de tentativa de asesinato con asañamento. O fiscal pide esa pena a 22 anos de prisión, ademais do pagamento dunha indemnización de 672.000 euros polas lesións da muller e 38 anos de afastamento dela. O xuízo aínda non ten data, pero sí está listo o escrito de acusación de Fiscalía que recolle estes termos e indica que o acusado actúa ademais con asañamento. Aplícalle a agravante de xénero e parentesco. Lembramos que Borja Rial está acusado de botarlle gasolina en riba a súa exparella, coa que tivera unha relación de 5 anos, foi ás portas da súa casa en Baladares en 2024, logo prendeulle lume. A muller conseguiu botarse o chan, apagar as lapas e alertar a uns familiares que vivían e escoitaron os seus berros. Foi evacuada a un hospital con queimaduras do 35% no seu corpo e permaneceu case 2 meses no centro en estado grave. Segue de baixa con importantes secuelas físicas e psíquicas. O acusado ten antecedentes policiais anteriores, estivo investigado pola morte doutra moza que tivo en Gondomar no ano 2010.